a utilización dos nosos recursos, a utilización dos nosos recursos como enerxía primaria, pois debémoslo fomentar hasta o grado máximo. E con elo tamén cumplimos co objetivo do goberno que é para 2015 que o 95% da enerxía eléctrica consumida en Galicia sexa de orixen renovable. E pasamos entonces xa ao que é o programa de axudas, donde dispoñemos dun presupuesto de 2,5 millóns de euros e pretendemos que se xere un investimento asociado de máis de 12 millóns de euros. Establecense 5 líneas de axuda, que son solar térmica con un presupuesto de 600.000 euros, caldeiras de biomasa 900.000 euros, fotovoltaica conectada á rede 450.000 euros, fotovoltaica illada e instalacións mixtas 92.919 euros e gasificación e biogás 492.931, o que suma unha cantidade, como decía, de 2.535.850 euros.